Punto número 2. Proposta da Alcaldía para a desestimación dos recursos de reposición interpostos por Ercor Inversiones SL e Inversiones Inmobiliarias Benito Corbal 14 SL, Aliseda SAU e Xunta de Compensación do SU8, con o pleno do Concello de Sanxenxo de data 25 de 9 de 2017 sobre a suspensión de licencias en determinados sectores dos solos urbanizables delimitados no Plan Xeral de Ordenación Municipal. Tamén hai o ditame favorable da Comisión de Urbanismo e a parte dispositiva do acordo de, primeiro, desestimar os recursos de reposición interpostos por Ercor Inversiones SL e Inversións Inmobiliarias Benito Corbal 14 SL, Aliseda SAU e a Xunta de Compensación do SU8 a Granxa contra o acordo do Pleno da Corporación Municipal de data 25 de setembro do 17 relativo á suspensión dos procedimentos de outorgamento de licencias de parcelación de terreos e de edificación en determinados sectores do solo urbanizable do Pexón de Sanxenxo coa finalidade de estudar a modificación da súa ordenación urbanística, rexeitando expresamente a solicitude de suspensión de execución do acto impugnado. E segundo, notificar a presente resolución aos interesados con advertencia dos recursos que, no seu caso, procedan. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Señora Leza, como portavoz do Goberno, dá unha pequena explicación deste asunto. Bos días a todos e a todas. Bueno, como ben explicamos na comisión informativa, trátase de recursos plantexados polos propietarios do suelo urbanizable número 8 e o obxecto dese recurso é o acordo de suspensión das licencias dentro de todos os urbanizables. Veñen a recurrir este acordo entendendo que deberían quedar fora desa suspensión porque teñen todos os instrumentos aprobados. Si ben é certo que non urbanizaron, non remataron a urbanización no plazo que veña estipulado polo Plan Xeral, eles entenden que deberían quedar fora porque teñen unha grande parte da urbanización executada. Así mesmo tamén entenden que non deberían entrar dentro desta suspensión porque entenden que unha nova ordenación perxudicaría sustancialmente os intereses dese solo, así o manifestan expresamente no recurso, dicindo que unha ordenación que baixa a intensidade de uso ou que aminore a posibilidade de edificar o que todo o que eles querían perxudicaría sustancialmente os seus intereses económicos e, por lo tanto, presentan ese recurso nese sentido. Entendemos que non teñen que este recurso non ten sustantación, que non está fundamentado suficientemente e, por lo tanto, desestimamos a súa solicitud. Moitas gracias, señora Leza. Señora Gis. Yo no tengo mucho que decir, yo voy a votar a favor de esto. Ya se habló de la suspensión durante un año, cuando aprobamos el pleno previamente al tener recurso, pero bueno, como ha explicado la María, aunque tenían permisos y etcétera, los plazos acabaron hace años. Hubo un plazo de alegaciones, creo que se publicó esto en el DOGA el 2 de octubre, creo, un mes después, pues se pudo alegar, hicieron esto y a mí me parece que no, los informes y lo que han comentado ahora, pues no, básicamente hay que desestimarlo. O sea, unas cosas que tienes 15 años para hacerlo y no lo haces, pues ya no es problema nuestro. Muchas gracias, señor Otero. Sí, buenos días. Bueno, efectivamente estamos a pouca distancia por ese 9 de setembro, se nos recordo mal a suspensión de licencias, por lo tanto, ainda non transcorrido 2 meses, pois estamos diante un recurso de reposición frente á decisión do pleno no mes de setembro e como xa adiantamos nos na nosa postura cando trouxeron aquí a suspensión de licencias, pois isto vai a ser un sucesivo proceso de reclamacións, de momento vía de reposición, e xa podemos casi asegurar que antes de que vostedes contraten siquiera os traballos para elaborar a modificación puntual ou a futura modificación puntual, xa se van a topar con algún contencioso administrativo. Por lo tanto, vostedes decían que non está suficientemente fundamentada, decía a portavoz do Partido Popular, María Leza, que se estuviese suficientemente fundamentada xa sería tido en conta, por lo tanto xa terían que modificar a suspensión e resulta un tanto extraño. É dicir, o que sí está claro
é que isto é evidente, hai argumentos que se esgrimen por parte da promotora e a Xunta de Compensación e todos aqueles que os tres recursos que hai para referencia e advirten sobre cuestións que consideran que son lesivas para os seus intereses. Non seremos nós precisamente que defendamos os intereses de ninguna promotora, porque non fixemos nunca, sempre estuvamos a favor do interés geral e, polo tanto, quenes defenderon eses modelos no pasado e no presente son vostedes. En consecuencia, nós non vamos a votar en contra deste recurso, tampouco vamos a votar a favor, evidentemente, porque por cuestión de coherencia e de sentido común, sin perder de vista o que xa adiantamos no pleno, que isto iba a traer consecuencias de reclamación e esta será a primeira. Pero, como digo, nós votamos en contra das expresións de licencia porque consideramos que era darle unha segunda oportunidade a moitos urbanizables. No caso de Osu 8, pois ten un nivel de desenvolvemento xa bastante avanzado, outros non son absolutamente nada e ainda así vostedes propoñen nada menos que darlle unha revisión para darles de novo calificación de urbanizables, darles a oportunidade de poder edificar. Quer dizer, cando vostedes din ou se presentan agora como que van a ser os que van a restringir eses son os urbanizables, nada máis non é da realidade. Aquí o que se está facendo, e xa deixamos no pleno de setembro, é darle unha segunda oportunidade para que determinados desenvolvementos urbanísticos que non teñen sentido de ser, pois poidan ter cabida e poidan ter posibilidades de desenvolvemento, ainda que sea menor que o que tiña no ano 2003. Por tanto, como digo, de momento vanse cumplindo determinadas cuestións que anticipamos no pleno de setembro, que isto iba a traer unha serie de reclamacións, porque evidentemente aquí nadie regala nada e as negociacións que vostedes fixeron no pasado, pois como sucede moi a menudo que cando vostedes gobernan, o pasado sempre volve a Sanxenxo. Nada máis. Moitas gracias, señor Otero. Señora Leza. Eu non sei se escoito o que digo ou se vostede escoito o que quere. A ver, vostede ben sabe que fora do acordo de suspensión quedaron X suelos, quedaron varios suelos que tiñan xa patrimonializados os seus dereitos e que, por tanto, quedaron fora desta acordo de suspensión. Con eso me refiro a que non teñen correctamente fundamentada a súa pretensión, porque eles non teñen patrimonializados os seus dereitos, que é algo que eles alegan no seu recurso. Alegan que teñen patrimonializados os seus dereitos cando non é certo, porque dicen que teñen garantizado 100% esa urbanización, e non é certo. E que pidieron licencias de obra, cousa que tampouco é certo. Eso ven recollido no recurso. Despois dice que nós somos os que queremos dar unha segunda oportunidade a solos. Isto totalmente falso. Vostede sabe perfectamente que se nós non tomáramos esta medida, todos estes suelos que xa teñen os instrumentos de distribución aprobados, os proxectos de urbanización aprobados, poderían perfectamente solicitar as súas licencias e desarrollar os seus solos na medida en que están contemplados neses instrumentos de distribución, de urbanización e que podrían ser ejecutados. Con esta medida o que facemos é paralizar absolutamente todas esas urbanizacións, paralizar todos esos solos, e o que buscamos é aminorar a intensidade de uso. E saben perfectamente todos os propietarios dos solos que solamente coa entrada en vigor da nova normativa esa intensidade de uso se aminora sustancialmente. O único recurso que se plantexou foi no Osu 8. O plazo para recurrir xa pasou, o día 2 de novembro é o último día para poder presentar recursos en vía administrativa, e o único recurso que se plantexou en vía administrativa de todos os solos suspendidos é do Osu 8, co que consideramos que a medida que estamos tomando non é tan mala como vostede quere facer entrever. De feito, con isto que estamos buscando é unha maior protección do solo, eso sí é certo, porque con esta medida o que facemos é baixar toda esa edificabilidade que xa estaba contemplada con anterioridade. Vostede dice outra cousa totalmente distinta que non ten nada que ver, porque eses suelos xa tiñen os seus dereitos adquiridos con eses instrumentos aprobados. Se nós non hubiéramos tomado esta medida, eles podrían edificar e podrían ejecutar absolutamente todo eso. Non sei a que se refire con que estamos dando unha segunda oportunidade. Non é certo. É máis, hai moitos solos que, gracias a esta medida, van a ver aminorados, non sustancialmente, senón que casi non poderá facer absolutamente nada neses solos, en solos que teñen que estar casi o 100% protegidos, dadas as súas características e dada a súa situación xeográfica, sobre todo.
Entonces non entendo o que se refire con iso dunha segunda oportunidade, porque máis ben o contrario, máis ben todo o contrario. Nada máis. Moitas gracias. Señora Terra. Sí. Eu refírome, ou non referímonos, a que vostede fala que os que teñen o proxecto de distribución aprobado, si son algúns, e outros non teñen absolutamente nada aprobado, por lo tanto a súa condición natural é rústico. Por lo tanto, esa é a situación na que se atopa unha maioría. Que haya que aplicar leis que entraran en vigor ou que haxa que adaptar, por exemplo, o polo, pois xa de facto todos aqueles que non teñan o plan parcial aprobado xa están sometidos a esa lei. Pero cando decimos que é unha segunda oportunidade, significa que a partir desta presunta reducción da edificabilidade hai algúns que sin ter ni siquiera o proxecto de distribución aprobado, pois permitirías unha segunda tramitación para darle unha oportunidade por parte de vostedes a eses urbanizables que a día de hoxe non son máis que eucaliptales e que además están situados en zonas que xa dudosamente deberían ser calificadas no seu día porque carecen de todo tipo de servicios, conexións viarias e demais. Isto é o que nos referimos cando vostedes traen aquí baixo, e además non é creíble que vostedes se posicionen como presuntos defensores do aminoramento da intensidade de vivenda cando vostedes, e que se senten na alcaldía foi justamente o promotor do plan xeral e onde sí que se reduciu considerablemente a vivenda ou a posibilidade de vivenda e a intensidade de vivenda en os núcleos existentes e nos alrededores. Hai máis que ver o que sucede en moitos núcleos que están rodeados de zonas non sectorizadas, en definitiva a día de hoxe inútiles para poder edificar. Ese era o planeamento, a revisión que había que facer era esa línea que hubiera unha edificabilidade alrededor dos núcleos existentes e, desde logo, darlle carpetazo a moitos destes urbanizables e vostedes o que se plantean en todo momento é aminorar a intensidade de vivenda en eses desenvolvementos, pero non falan en ningún instante de que eses desarrollos que nunca foron levados a cabo debían ser xa anulados, senón todo o contrario, porque non poñen a aminorar a intensidade de vivenda, pero que sigan a existir. Nos estamos frontalmente en contra desa postura. Nada más. Sí, señora Aleza. Volvo a insistir, novamente volvo a insistir. Eses suelos están aprobados, están delimitados e na que non tuveran o plan parcial aprobado. Eses suelos podrían perfectamente desarrollarse se non se toma esta medida. E vostede o que propón e dice non é creíble que vos... Bueno, non sei quen aprobou a última lei de suelo de Galicia, debeu ser o BNG. Non foi o Partido Popular, foi o BNG quen aprobou a última lei do suelo de Galicia, ou foi o BNG ou os partidos nacionalistas quenes aprobaron a última lei de tercero fundido de España. Non foi o Partido Popular, o fronte do goberno, quenes garantizan perfectamente, ou quenes garantizan realmente esas baixadas de densidade de uso, ese proteccionismo. Foi o BNG ou foi o Partido Popular? Eu non entendo por que sigue empeñado en esa cuestión. Despois, polo que se refire a que hai que aumentar, a que había que facer unha revisión dos núcleos, oiga, pois, o mellor a revisión dos núcleos o que provoca realmente é unha mellor protección e que efectivamente se aminore todavía máis sustancialmente esta dificultade tamén nos núcleos, non só nos solos urbanizables ou non só urbano consolidado, senón tamén nos núcleos, con esa proposta que vostede acaba de facer. Nada máis. Moitas gracias, señora Aleza. Bueno, creo que está suficientemente debatido. No, digo, simplemente que hacen as preguntas, e que se pregunta... No, pero eu creo que está xa debatido, vou explicar outro. Vamos a ver, señor Otero, usted, eu comprendo que además é bo para a democracia que non pensemos todos igual, só faltaría. O que pasa é que cando se toman medidas que creo que son beneficiosas para o conxunto dos veciños de Sanxenxo, pois ustedes salen por petereras co tema, que se o señor Martín foi o que aprobou o plan xeral. Eu estou moi orgulloso no momento de todas as cousas que fixen, as que fixen mal, se pode rectificar e como se rectifica. No caso dos solos urbanizables, eu ao mellor tiña que haber tomado outra medida, que é que lle gustaría a usted para ter debate político, pero non o vou a facer, que era facer a revisar o plan xeral todo no ano 2003. Entón, revisamos o plan xeral e todas aquelas persoas que cando cheguei a alcaldía no 99 tiñan unha finca e non podían ceder ao seu fillo ou ao seu irmán ou a quen fora para facer unha vivenda porque non se podía edificar, e pois se pude edificar nos núcleos rurales, me refiro, en 500 metros. Se agora fóramos só unha revisión global de todo, pois en tampouco podría edificar, aí eu non vou facer eso, me comprendo?
Xa sei que o urbanismo é un tema que ao Bloque Nacionalista Galego lle gusta sacar o debate político e todo, sobre todo estando eu aquí ao frente, non veamos, porque dá moito xogo político. O que pasa é que hai que ter a valentía que usted non tuvo, porque usted tamén estuvo nun goberno cuatripartito, pudo facelo no primeiro mes, porque fíjese usted, eu cheguei en pleno verán e fixen tomamos esa medida, porque é necesario, pero usted estuvo 2 anos compartindo o goberno aquí, tampouco puxo encima da mesa nunca unha medida desa envergadura. Non comprende? E por que puxemos nós? Porque consideramos que efectivamente hai que revisar porque se dan outras circunstancias. O tema das zonas onde están, pois a nivel de outras leyes, como pode ser o POR, efectivamente van a ter máis problemas, pero hai outros casos que nós consideramos que sí se pode edificar aí, e que son bons para o conxunto da ciudadanía desa ascenso. Se non quero que faríamos o que dice usted, pero como non pensamos igual, como non pensamos que temos moito recorrido, claro, onde se podían facer, quero recordar, 7.000 cebos, 7.200 vivendas, pois baixamos, non sei, pois a 1.000, 1.500 ou 800 ou 2.000, non nos sei, pero unha baixa considerable, entende? Tamén temos que mandar un mensaxe ás persoas que invirten aquí de que tampouco que non é isto un país sin lei, non? Hai un Estado de Dereito, hai xente que invirteu cartos e, lógicamente, habrá que mirar, claro, nos casos de que, en algún caso, claro, se hai algún caso que non se pode facer nada, pois mire, pois mala suerte para eles. E a mí tamén mala suerte para o Concello de Sanxenxo. Pero, en calquer caso, creo que é unha medida acertada. O que non entende é como o Bloque se abstén neste caso, porque as doille votar en contra é complicado, porque estar apoiando os grandes... o capitalismo, como dicen ustedes, claro, votando en contra e votando a favor e apoiar ao Partido Popular. Entón, mesmo polo medio, metémonos aquí coa abstención e tal. Usted, cando teñen que votar en contra de verdade, ou absterse, ou votar a favor, é cando se trae a aprobación inicial aquí do que se vai facer con consensual. Entón, sí que me parece ben aí onde ten que haber o debate, se a cousa va ben ou non, pero ahora mismo, apoiar ao goberno nun caso debía ser este punto por unanimidade, porque estamos defendendo os intereses generales de todos os veciños, non estamos defendendo o Partido Popular, creo, pero en calquer caso é igual. Vamos a someter o punto a votación, consideramos que é o que hai que facer, e eu alegrome moito que non houbera máis recursos, porque que solamente protesten os de SU8, pois hasta nos parece ben que protesten, malo sería que non protestaran nada. Por tanto, vamos a someter o terceiro punto a votación, que é a proposta da Alcaldía para a desestimación da reclamación presentada por proposta, é o segundo punto. Proposta da Alcaldía para a desestimación dos recursos de reposición interpostos por Ercor Inversións SL, Inversiones Inmobiliarias Benito Corbán 14 SL, Aliseda SAU e a Xunta de Compensación do SO8 contra o acordo do Pleno do Concello de Sanxenxo de data 25 de setembro de 2017 sobre suspensión de licencias en determinados sectores dos solos urbanizables delimitados no Plan Xeral. Votos a favor? Votos en contra? Ningún. Abstencións? 3 abstencións. Queda aprobado con 12 votos a favor, 3 en contra, perdón, 3 abstencións e ningún en contra. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3. Proposta da Alcaldía para a desestimación da reclamación presentada por Juan María Fátima Rocafort Morales en contra do acordo de aprobación do Orzamento Xeral para o ano 2017. Foi dictaminada tamén favorablemente pola Comisión de Facenda e na parte dispositiva propónse a admitir a reclamación presentada, b. desestimar a mesma xa que o orzamento contempla un compromiso de pago mediante un plan cuatrienal de pagamento de xustiprezo por contía de 3.10.872,38 devengado o 1 de xaneiro do 18 e cun primeiro pago a 31 de marzo do 18. A SEMADE contempla a posibilidade de poder efectuar pagos parciais na presente anualidade, unha vez definitiva a aprobación do orzamento, como anticipo do referido plan cuatrienal, cunha contía máxima de 200.000 euros. C. Contemplar un plan director no área de gastos 9, aplicación orzamentaria 92.001.62.300, por contía de 50.000 euros, reducindo dita contía das áreas de gastos 3, 30.000 euros, e 4, 20.000 euros. Dado que é preciso realizar investimentos que non teñen encaixe estricto, polo que é aconsellable imputala a esta área de gasto. D. A aprobación definitiva do orzamento 2017, cargo de persoal, documentos informativos, referidos ao orzamento anual consolidado e cada un dos orzamentos separados que o integran, incluído o estado de consolidación. Segundo, proceder á publicación da aprobación definitiva cumprindo disposto no artigo 169.3 do
do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo e disposicións concordantes. Listo. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Señor Isasol, algo que explicar? Buenos días a todos. Bueno, como ya debatimos en la comisión, creo que quedó claro que en el ordenamiento inicial aprobado en el mes de septiembre se contemplaba el compromiso de gasto del año 2018-21 de un pagamento para esta indemnización. Y también quedaba claro que también en la aprobación inicial de este presupuesto había capacidad suficiente para la posibilidad de proceder a un anticipo de hasta 200.000 euros. Por lo tanto, lo que proponemos es desestimar esta reclamación. Muchas gracias. Muy bien. Señora Gis, ¿algo que decir? Nada, ya lo comenté el otro día en la comisión, en la cual me abstuve porque estoy en las circunstancias, como todos saben, no estoy en el grupo mixto, y en la comisión más tengo porque mi voto vale por dos y como no sé lo que vota la otra miembro del grupo, pues yo la tuve que votar a favor. Este es el premio, aquí el voto es independiente, por lo tanto, como ya explicó la señora Isasola, ya habéis comentado, pues esto lo aprobó en la comisión y parece ser que, no sé si esta gente entendieron bien lo de los presupuestos, parece ser que está contemplado y que hay un pago patrinal que propuso el señor interventor, que es factible, por lo tanto, yo creo que no hay nada más que hablar. Muchas gracias, señora Gis. Señor Otero. Bueno, estamos en novembro, metade xa, por lo tanto, si estes recursos, igual que o orzamento, aprobouse en setembro, en novembro un recurso destas características, pues creo que ten máis unha intención simbólica que unha eficacia en sí mesma, porque creo que non vai a prosperar aquí o recurso, logo nos vamos tampouco, independentemente de que esteamos unha vez máis, se antes no punto anterior nos referíamos e o señor Martín pues parece que non lle que se carga de razóns ou que non lle gusta que os demais nos refiramos a cuestións urbanísticas, pero isto tamén desgraciadamente ten que ver con eso. É dicir, o pasado, pues cando nos decíamos que previsiblemente en futuro houvese unha serie de consecuencias, reclamacións, ou que isto iba a seguir producindo consecuencias urbanísticas en futuro, pois aquí temos. E ainda está judicializado, ainda non hai unha conclusión judicial definitiva, pero por de pronto 3.010.000 euros máis intereses a calcular. Volvemos ao de antes. Isto non é unha cuestión que teña que ver con unha reclamación sindical nin dese tipo de recursos habituais diante dun orzamento, senón que obedece a unha reclamación por un feito pasado, equivocado, e que o que si é inequívoco é que os veciños e veciñas deste concello van a ter que asumir o custe de indemnizar por un valor absolutamente desproporcionado, pero en todo caso legal, tan legal será que o propio Concello de Sanxenxo aceptou cifras millonarias para adquirir unha parcela que non ten aproveitamento de ningún tipo, nin parques subterrados, nin gaitas. Isto ten o que ten. Esta é a consecuencia dunha política urbanística do pasado e que ainda se manifesta, ao menos, con este acto que ten que ver co orzamento do ano 2017, pero que, en todo caso, obedece a un feito seguro e futuro, que é ter que indemnizar nada menos que por estas cantidades ou outras superiores en función do que diga o Tribunal Supremo. Por lo tanto, a vostede non lle gustará que nos referamos ao urbanismo, pero é que vostede, na súa ausencia foron outros os que tuveron que facerse cargo do desastre que vostede deixou, e en futuro estamos convencidos de que tamén serán outros que terán que facerse cargo do desastre que puida suceder en futuro, tendo en conta por onde vai vostede coas súas políticas e as súas decisións. Casi non sei se quere contestar algo, pero casi lle digo eu, porque para non estar aquí con tal que me gusta coller o toro polos cornos a unhas 9:30 da mañá do día 14 de novembro do ano 2017, e usted saca outra vez tal e buscando aquí como metendo así a unha, a ver que foi outra vez tal. Mire, cando se aprobou o plan xeral intentouse que ese suelo que é particular, que é privado, vale, que é privado, e que aí se puxo unha zona verde,
lógicamente se sabe de sobra que as zonas verdes telas que expropiar ou comprar ou chegar a acordos, vale? Entón, usted non sabe ni onde anda, parece mentira que estivera 2 anos aquí no goberno. Primeiro lugar, aí debaixo como que non se pode facer nada, iso é unha mentira, punto número 1, vale? Segundo punto, claro que intentei que ese suelo tuvera o mínimo costo posible para o Concello de Sanxo metendo a través de un desarrollo urbanístico que non foi precisamente ali ao lado e que depois se perdeu nunha sentencia xudicial, punto, hasta aí todos de acordo, verdad? Ben, pero se non se hubiera feito eso e hubiera quedado unha zona verde aí, porque non sei que usted queria facer aí unha torre, unha zona verde, en algún momento o puñazo de verde, eles poden estar perfectamente a unha expropiación, creo eu, verdad? Está de acordo comigo? Bueno, e dice usted que hai unhas valoracións dos técnicos municipales e hai unhas valoracións do xurado de expropiación, que se ve que quere ir contra eso. Claro que me parece unha barbaridade ter que pagar todo eso, vamos, me parece unha barbaridade, pero, oye, contra a xusticia non podes ir, digo eu, non? Entón, claro, entón hai que acatar unha sentencia, non? Hai que acatar unha sentencia, e temos que pagar da mellor maneira posible. O que se fixo de tratar de pagarla a 4 anos, co cal eu non estou de acordo, se te vou explicar, vale? Porque hai unha sentencia de 3.010.000 euros, como usted dice, malos intereses, pero está recorrido ao Supremo por parte deles tamén. Entonces, hai que pagar, perdón? Únicamente, por parte deles tamén, únicamente. Bueno, únicamente, sí, por parte deles. Isto, o Supremo pode incluso dar máis valor, habrá que acatar a sentencia tamén do Supremo, digo eu, non? Ou non está de acordo con eso? E eu, para nós, para o Concello, era moito mellor acceder, ir a un plan que sabe usted que saca o Ministerio de Facenda, o plan de impulso que se chama, onde se lle podía pagar o contado isto, e pagar o Concello durante 10 anos con un interés ao mellor moi baixo, e da maneira que está feito iso, pois eu non estou moi de acordo, pero hai que acatarlo porque é un acordo anterior, de acordo? E por que non se pode ir ao fondo de impulso? Porque ainda falta unha sentencia do Supremo, é todo moi complicado, isto sabe tamén, ojalá quedaran nos 3 millóns de euros, ojalá quedaran nos 3 millóns, pero iso non lle bote usted a culpa nada, nin ao PP, nin ao PSOE, nin a nadie, non lle hai que votar, digo do PSOE, sei porque o digo, isto, non lle bote usted a culpa a nadie, me comprende? É a culpa do sistema que temos así, as zonas verdes, ou as compras, ou as expropias, ou te instan a que as expropias, como foi o caso. Oye, ao mellor fixeronse algunhas cousas mal, pero non bote usted para atrás e tal, de culpa tal, que sabe usted perfectamente que intento defender sempre o máximo posible o interés municipal, vale? E neste caso lle garantizo que non me equivoquei para nada, de acordo? Entonces, o que estamos hoxe aquí, pois é rechazar o tema porque o presuposto siga para diante. Teño moitas dúdas con este asunto, moitísimas dúdas, digo sinceramente. O que teño claro é que se isto vai para diante, canto antes ese terreno debe de pasar a mans municipais a facer aí unha actuación que creo que é moi necesaria. Por tanto, non comparto que dite que aí debaixo non se pode facer nada. Claro que se pode, non se pode facer da altura mínima para arriba, ou se da altura da rasante pola parte para arriba non se pode facer, pero por outro sí se pode facer. Como que non se pode facer? Eu faremos, se Dios quere, claro. Entonces, eu creo que isto que non lle hai que dar máis voltas, aquí me imagino que van votar a favor de rechazar este tema, me imagino, digo eu, non quere comentar algún tema máis? Quere comentar algún tema máis? No, non lle compro eso de que, bueno, as cousas veñen así, como que ven unha tragedia, un ciclón, un maremoto, un huracán. Es decir, calquer cousa, as cousas veñen así, a natureza é así, non? Isto non ten nada que ver con a natureza, isto ten que ver con decisións do pasado absolutamente equivocadas. E o precio que adquiriu esta parcela é debido a esa vinculación que vostede lle imprimiu coa subida en Caracas. Iso é un feito clarísimo. Por lo tanto, en este momento que están en casación no Supremo, e en este momento hai unha realidade que xa non ten retorno. E logo esa alegría, bueno, pedimos os cargos ao Fondo de Facenda, do Ministerio de Facenda, de Impulso Económico, todo eso, pedímoslo e non pasa nada, aquí nunca pasa nada. Aquí o que sí pasa é que levamos anos indemnizando a propietarios e a promotores debido a unhas políticas aplicadas durante un período no que vostedes fijaron e tamén parte posterior. Esa é unha realidade. Se iso ten carácter de naturalidade, pois iso, a quen yo quera comprar, que yo compre. Nós non vamos a comprar ese argumento. Isto non ten nada que ver con nada que non sexa eses acordos que, por certo, se foron impugnados en inicio de vinculación co desarrollo do SU número 20.
E, por tanto, digo, estamos no punto que ten que ver co orzamento, pero, bueno, este é aínda a resaca desas políticas do pasado e que siguen dando aínda síntomas e vibracións de cara ao futuro e que, ademais, se manifestará de forma clara no momento que haxa que asumir con esa alegría e ese desparpajo a indemnización das cantidades aínda non definidas. De momento, 3.010.000 máis intereses ou algo máis. Pero eso, si eso vostede considera que vamos a comprar de que isto aquí non pasa nada, se equivoca. Nós non llevamos a comprar isto igual que non o compraban os seus actuales socios, que antes eran os nosos, e que se escandalizaban precisamente deste tipo de cuestiones. En este momento gardan silencio porque supoño que eso tamén está afirmado, ¿no? O de gardan silencio. Pero este é un escándalo, igual que moitas das cuestións que estuveron que forman parte do pasado xa pagaron, por certo, por parte dos veciños e veciñas deste concello. Porque non o paga nin vostede, nin eu. Moi ben, señor Otero, xa está, porque vexo que non ten máis discurso que eso. Antes de darlle a palabra a señora Deza, quere dicir algo, vou explicar unha cousa para que tal. Pero como os que minque desa maneira, además sendo un home que leva tantos anos aquí? Por que tan mentireiro usted? Porque usted lle quere facer ver aos veciños de que eso ten valor porque se vinculou a un SU. A ver, por que? Porque minte descaradamente. As zonas verdes hai que pagalas, vale? E no valor non lle ven dado porque se poña noutro sitio, ni moito menos. Ven dado pola zona onde está, vale? Entonces hai, non recordo se son 300 ou 500 metros a redonda que ten a valoración pola edificación que hai xa alrededor. Isto vai me contar a min como compramos Punta Vicaño, que si tiñamos un medo, porque a familia estaba dicindo que iba a pedir instarlle ao Concello de que había que expropiar Punta Vicaño. E quen lle dou valor a Punta Vicaño? Quen lle daba valor a Punta Vicaño? Todas as edificacións que hai alrededor. Que valor ten quen? Pero Punta Vicaño estou dicindo, non a da Rocafort. Que valor ten? Pois se isto pediron 47 millóns de euros, imagínese 20.000 metros ou 22.000 metros de Punta Vicaño. A ver, imagínese o valor que tería, incalculable. Vale, e comprouse por 7 millóns de euros, que era 7 millóns e algo. De acuerdo? De acuerdo? Bien, entonces, antes de darlle a palabra a María Deza, por que minte esa maneira? As zonas verdes, as zonas verdes, hai que facer como era o que lle expliquei antes. Por lo tanto, non veña dicindo que collen valor unha zona verde porque se deu no outro lado. O que se intentou, o que intentei facer eu é non ter que pagar de Sondura e vincular a outro desarrollo urbanístico. Eso é o que intentamos co plan xeral. Bueno, pois, se lema está a xusticia para eso, home, de 52 recursos perderonse 3. Pero tomar ganaronse, home, pois é algo, unha cousa faríamos ben, creo que o porcentaje é bastante elevado. Podílle sacar a vostede algunhas cousas máis, pero bueno, pois non o vamos a facer porque non é o pleno para eso. Señora Deza, quería dicir algo. Sí, pido palabra porque alucino da maneira que simplifica o señor Otero o urbanismo, alucino. Vostede sabe perfectamente que dentro dun territorio do municipio, cando se ordena, hai certos estándares que hai que cumplir, entre eles os estándares de zonas verdes. Esta zona verde non foi unha zona verde que puxera Telmo Martín, como vostede quere facer ver. Esta era unha zona verde que xa viña das normas subsidiarias. Entón, vostede dalle valor ascribindo ao seguinte. Eso é falso. O que lle está dicindo o alcalde é totalmente falso. A valoración que adquire ese solo é pola manzana na que está situada. E vostede sabe perfectamente que a edificabilidade que hai aí, o aproveitamento que hai aí, é moi alto. Hai un aproveitamento urbanístico moi alto. Por eso, ten a valoración que ten. De feito, que lle acaba de dicir o alcalde. Eles piden unha valoración de 47 millóns de euros, que non tasado finalmente en 3 millóns de euros. Pero posiblemente esa zona vale máis de 3 millóns de euros, precisamente polo aproveitamento urbanístico que hai. Pero está constantemente dicindo por culpa de que Telmo Martín, que eso que non é, por culpa de... Oye, non ten nada que ver, que está mezclando churras con merinas. Eso é unha zona verde que viña as normas subsidiarias. Vostede sabe perfectamente que dentro dun territorio hai que cumplir estándares de zonas verdes, de sistemas xerais, de sistemas locais, de suelo urbano consolidado, de suelo urbanizable. Sabe perfectamente. Non simplifique tanto, porque non é tan simple. E o que está facendo é buscar a confusión do resto da xente, única e exclusivamente. Esa zona verde non a pintou Telmo Martín. Esa zona verde xa estaba con anterioridade a Telmo Martín. E se non se lle pon a zona verde a familia Rocafort, como é o caso, ponse esa zona verde a David Otero, a Telmo Martín, a quen sea, a María Deza, a Marcos Luis Asor, a quen sea. As zonas verdes hai que colocalas, hai que pintalas, por decirlo simplemente como a usted lle guste, que seamos simples. E alguén encima de algún terreno, evidentemente.
Pois neste caso, o que di o señor alcalde, hai que adquirir de alguma maneira, por compra, por permuta ou polo que sea. En este caso foi por expropiación, nada máis. Gracias. Quer dicir algo máis? Sí, cando usted dice cousas que non veñen a este pleno, tamén temos outras cousas que decir. Pero podía decir aquí... No, digo, pero cando se fala de... hai unha especie de... Pero non se preocupe que eu vou dicir dúas ahora mismo, xa que me saco a expresión, vamos a aproveitar para pensar. Homologación da política urbanística, borrón e contado. Borrón e contado. Porque vostede, non sei se coincidía plenamente na cuestión urbanística hasta fai pouco tempo. Pregunto, o sea, lanzo así, se vostede sin aludida, non sei, compraba ou homologaba todo pasado en época pasado reciente, con respecto a esta época. Non se paga vostede agora aquí o paga méritos diante de Don Martín, porque creo que hai cuestións que as que non está precisamente de acordo. Vale, vamos a centrarnos. Bueno, eran outras series. Si, ahora le conto. No, sí. Moitas gracias, señor Otero. Como estes que se van nos plenos. Moitas gracias, señor Otero. Señor Pita. Sí, máis que nada por alusións e con respecto ao silencio. Máis ben o silencio é porque oídos, por unha palabras necias, oídos sordos, non? Eu cando teño que dicir algo digo, vale? Non teño que rendirlle pleitesía absolutamente a ninguén. Ben é certo que eu sempre fun de mirar para adiante e ustedes sempre están mirando para atrás. Sabe por que está na oposición? Entre moitas outras cousas. Porque non tuveron o valor suficiente para algunha proposta que tiñamos nós en canto a endereitar certas cousas que se fixeron mal, moitas outras boas, pero algúnas que se fixeron mal. Porque a vida non é todo llana, tamén costas arriba, costas abaixo. E ustedes, con respeto ao urbanismo, non se mollaron en absoluto, non querían saber absolutamente nada. Entonces, as cousas hai que ir solucionándolas. Como se solucionan? Tomando decisións. A quen lle gusta a sentencia? Esta sentencia non lle gusta absolutamente a nadie. Pero o pexón de Sanxenxo foi bo no conxunto para os veciños desde o ano 2003, sí ou non? Miremos para o Grove, miremos para outros concellos donde non teñen un plan general. Que pasa con esos concellos? Teñen un crecimiento? Pois en Sanxenxo creo que foi positivo ese plan general no seu conxunto. Evidentemente hai algunha cousa que saliu mal, pero a nadie lle gusta esta sentencia, pero hai que buscar solucións. Ahora, a solución non é mirar para atrás e a ver quen fixo isto e as cousas que fixo mal. Non, a solución é ustedes que tuveron a oportunidade e desaproveitaron, por eso estou eu aquí, e ustedes aí, e desaproveitaron mirando para o pasado, en vez de tomar decisións e apoiar a quen proponía cousas para mirar para o futuro e solucionadas. Así que de silencio nada, cando teño que dicir algo digo. Moitas gracias. A ver, gracias, señor. Cando o señor Pita fai referencia entre eu estou aquí e vostede está aí, eu creo que hai que dar as coordenadas que pese, porque non sei exactamente onde está. No goberno. No, o goberno non. No. Estás aí na... No, está vostede no usted na posición que ando vai estar o resto da súa vida. En Malopar. Está de coordinador. Está de coordinador, viaxar representante da comunidade no Concello de Sanxenxo. Eso é o que se diga. Outra cousa que a usted tampouco te gusta, que se promociona o noso Concello. A viaxar a conta... Tampouco lle gusta eso. A viaxar a conta... Tampouco lle gusta promocionar o noso turismo, tampouco lle gusta. A viaxar a conta dos cartos... Vai estar moito tempo usted aí. Sí, e a vostede quedalle un pouco, porque como vostede non vai a contar nadie, está absolutamente descalificada a todos os niveis. Xo dirán os veciños. A todos os niveis. Non creo que teña o valor de presentarse a todos os veciños. E con Pedro Martín faga conta de que non vai contar con vostede. Eso seguro. Porque ademais, fixo o abrazo do oso, ese partido que vostede tiña aí, que ao final carecía de... Era un vamos a limitarnos no ostracismo. Veña, vale, moita... Pero ademais, vamos ao punto da orde do día. Quen estuvo negociando con reclamantes unha cantidade a indemnizar dentro do orzamento de 2017? Ese señor que está aí estuvo negociando incluir unha partida orzamentaria no 2017. En este momento estes señores reclaman por unha vía de recurso que se incluya no orzamento de 2017. E realmente van sobre uns pasos acordados co que era alcalde daquela e que cedeu gratuitamente ou non. E cando digo non, reférme, non sabemos
exactamente que clase de reparto de poder teñen aí, pois iso é unha evidencia. Este punto que vamos a votar ten que ver con os acordos ao que vostede chegou, que despois non cumpleu e que estaba no orçamento do 17. E o urbanismo. Usted concejal de Economía, esto A ver, todo... perdón, vamos a editar. Señor Otero, perdón un segundo. Perdón, señor Otero, un respeto, hombre, señor Otero, a ver, que creo que estou sendo bastante, hombre, estou deixando falar a todo o mundo sin límite de tempo, pero creo que nos estamos desviando. Creo que pideu a palabra o señor Agil. No, eso que quero comentar, como están aí con esta, eu decir que eu estou aquí porque quero, non porque me votaran, nin porque tal. Vamos a... Creo que está suficientemente debatido. Eu sei que son temas peleados, son temas complicados, é tema que a todos nos doe, a todos que estamos aquí, que ya sei que pagar a esta familia isto, pero oye, pues é así, é punto, e hai que levarlo da mellor maneira posible e tratar de rentalizar canto antes, vamos a decir, esa inversión que temos que facer aí. Por lo tanto, vamos a someter o terceiro punto a votación, que é a proposta da alcaldía para a desestimación da reclamación presentada por Juan María Fátima Rocafort Morales en contra do acordo da aprobación do Orzamento Xeral por ano 2017. Bien, votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobado con 12 votos a favor, ningún contra e 3 abstencións.